unha vez un neno chamado Izan, que estudaba no colexio Ramiro Sabel de Ponteareas, un colexio moi grande e bonito. Era un neno moi guapo que tiña o pelo corto e levaba unhas gafas, que non eran nin moi grandes, nin moi pequenas, que non eran nin moi cadradas, nin moi circulares. Definitivamente, estaba nun punto intermedio. Era un neno bondadoso e alegre, que axudaba a todos os nenos do cole e de todos os recunchos do mundo, pero, volvendo ao importante, teñavos que contar que Izan é un apaixonado da historia. E un día, cando estaba a dormir, soñou que li un gran libro sobre as etapas da historia, un libro moi bonito, dunhas tapas de cor prateada que desafiaban a todo aquel que non quixera ler este libro. Así que Izan sumerxiuse na sorprendente prehistoria. En Galicia, hai uns 40.000 anos, os homes e mulleres prehistóricos comezaban a súa andadura pola terra. Os seres humanos aprenderon a cazar. A recoller froitos para alimentarse. Pero non só aprenderon iso, senón que tamén descubriron o lume. Co que cociñar o que cazaban. Logo aprenderon que tallando pedras de sílex conseguirían facer ferramentas e armas. Descubriron a arxila, mesturando barro con auga, e así logo facer a súa propia louza coa que comer e beber. Tamén descubriron que coa arxila, paus e cordas podían facer abalorios. Pero non só con arxila, senón tamén con dentes de animais, cunchas. Recollían plantas e follas. Coas que machucando ben contra as pedras conseguían os tintes cos que facer as pinturas rupestres. Pero Izan non podía estar toda a vida na prehistoria, así que pasou á Idade Antiga. Veña, seguimos buscando as pegadas dos exipcios. ¡Que calor! Tes razón. Mirade, como traballaban os egipcios. Compañeiros, imos picar máis bloques. Teñen que utilizalos.
Xa temos a pirámide rematada. Xa está. Os tesouros do faraón. Amon-Ra! Disfrútaos no máis alá. Misión cumplida. A esfinge está rematada. A idade antiga era moi bonita, pero algo aburrida. Por iso Ethan decidiu pasar a idade media dos bárbaros. ¡Conseguimos! ¡Qué susto! ¿Qué pasó? Acabo de inventar un aparello para medir o tempo. Espectacular. Impresionante. ¿Para qué sirve? Cando o sol brilla, a sombra do pau indica a hora que é. Como lle vas a chamar? O reloxo do sol. Eso é imposible. Seguro que é mentira. É verdade, é verdade. A ver, como funciona? Así, cando o sol brilla, a sombra do pau indica a hora que é. É verdade, funciona. Sí, que pasada. Este momento histórico. Valemos historia. Eres un xenio. Un aplauso. ¡Xa o temos! Utilizarémolo para guiarles coas estrelas. Como se pode chamar? Chamaremoslle astrolabio. Miguel! Iso, Miguel, caronde imos. Estamos chegando a China. Sei, teño ganas de ir ao Ramiro Sabel. Entón, temos que ir a Galicia. Donde chove moito, pero sempre escampa. Vale, O compás di que temos que ir cara ao oeste. Majestad, atácanos. Oh my god. Pero quen? Os alfonsinos, levantade a ponte levadiza. Isto é a guerra. Defenderemos os nosos dereitos E a nosa sociedade. Protexeremos as nosas riquezas. Loitaremos por un mundo mellor. Un mundo para todos e para todas. Atopámonos nun tranquilo monasterio medieval, onde os monxes traballamos copiando libros a man. Esta é a única forma que coñecemos para preservar o coñecemento. Pero non hai unha forma máis rápida? Queredes deixar de copiar e copiar? Sí! Con esta máquina podemos imprimir centos de copias de libros en pouco tempo. Que ben! O meu libro de chistes vai chegar ata Xapón! A mí me encanta o chiste do engadito. Este é boísimo!
Cristóbal Colón descubriu América dando comenzo á Idade Moderna. Toda a culpa foi da pataca, que vai a ser a protagonista desta etapa da historia. Cristobo, onde vas hasta Vou dar unha volta cos meus amigos pinzóns. E eses de quen ven sendo? Mira que ti logo te deixas levar, non tardes. E cando volvas, hasme de traer unhas pataquiñas e algo de fariña a milla. Sí, nai, pero igual tarda un chisco en atopalas. Pois sí que están lonxe, eso das patacas. Cervantes escribiu que Don Quixote lutou contra unhas patacas as que confundiu con xigantes. Eso creo. En Shakespeare, en Hamlet, dixo aquilo mirando a unha tortilla de patacas de con cebola ou sen cebola, esa é a cuestión. En España, os reis católicos ocupábanse de controlar os territorios para poder sementar patacas. E, con Carlos I, no noso gran imperio, no que nunca se puña o sol, estaban a florecer as patacas por todo o mundo. Na pintura, Velázquez pinta as meninas despois de comer un bo plato de carne ou caldeiro con cachelos. Non hai nada máis que decir. No mundo da ciencia, descúbrese a máquina de vapor claramente ao ver ferver unha pota de cachelos. E o lápis para apuntar a receita. O que non me queda claro é en que pensaba Sir John Harington en 1589 cando inventou o váter con depósito. Esa debe ser outra historia. Con ela comeza e remata este período histórico, pois falta de pataca na tortilla francesa deu lugar á Revolución, coa que se inicia a Idade Contemporánea. A Idade Moderna era increíble. Oxalá puidera quedar, dixo Ethan. Mais tamén quería descubrir a Idade Contemporánea das grandes revolucións. Hoxe, mércores 15 de xuño de 1977, estamos aquí para exercer o noso dereito ao voto. Tras unha longa e dura ditadura, por fin o pobo pode falar, elixindo aos seus representantes por sufraxio. Nestes primeiros comicios sairán os representantes das Cortes Xerais tanto no Congreso dos Deputados como no Senado. Estes comicios teñen un carácter histórico xa que constitúen as primeiras eleccións libres que se celebran no país desde a Segunda República. Estas eleccións, convocadas polo presidente Adolfo Suárez, serán trascendentais xa que os representantes elexidos, senadores e deputados deberán elaborar e aprobar a Constitución. Bravo! Laura Faro Soto, voto! A mañá seguinte, Ethan espertou sobresaltado por aquel bonito soño. E claro, gustoulle tanto que foi contalo aos seus compañeiros de terceiro de primaria. Como é o futuro? Haberá coches voadores no futuro? E Ethan dixo, non, eu o futuro imagino doutra maneira. E Ethan caeu na conta de que só fora un miserable soño, porque Ethan imaginaba un futuro con igualdade real entre homes e mulleres, un mundo en paz, un mundo sen pobreza, un mundo con respecto hacia os animais, e un mundo no que todos e todas sigamos a loitar polos nosos soños, rompendo límites, porque ás veces os soños cúmprense.